Ay, Dios, no le contentas le ve aquí a la abuela. Ai, sí. Estábamos ben, non sei. Foi nas últimas festas da aldea. Os veciños fixeron unha churrascada e nos estábamos pereques con licor café. Daquela fomos montar unha soneca para casa quedamos dormidos cos foguetes. Foi a primeira vez que ela os perdeu. Estaba enfadadísima. Pero, bueno, eu compenseina cos foguetes de fabricación caseira. ¡Abuelo! Uns estariños pequenos atados no fungueiro, muller. Pero despois aínda botamos un foguete de verdade, moa a moa. Vale, no es por cambiarte de tema, pero